Ademais, López Campos pon encima da mesa outro dato escalofriante, e é que foi o propio Concello da Estrada o que decidía retirarse do proceso xudicial que se estaba levando para tentar precisamente de que non se suspendesen as normas diante do recurso que presentara no seu momento a Edru no Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Pois ben, o Concello da Estrada retirábase de ese contencioso e, polo tanto, entenden os xuristas, entende tamén o Partido Popular que eso foi un motivo determinante para o fallo do propio Tribunal Superior de Xusticia. Non só no plan xeral, non só siguen sin facer no plan xeral. Hai un feito moi importante e moi destacable que, aparte, non sei se o señor alcalde e a señora Concello de Urbanismo se lle pasou por alto, pero se lle pasou por alto a nosa obligación como oposición é recordarlo. Hai un aspecto nesta sentencia moi ilustrativo sobre cal foi a actitude que mantivo o goberno en relación a este auto, a esta sentencia, onde se anulan as normas transitorias. Eu creo que é conveniente ler un párrafo, e o vou a ler literalmente en castelán porque a sentencia está así, e dice concretamente que la actuación procesal del ayuntamiento que finalmente se apartó del presente recurso parece revelar un cambio de criterio municipal al respecto. Esta frase, que é moi reveladora e moi importante, e como ben recolle a sentencia para que os veciños e as veciñas o poidan interpretar, a actuación procesal do Concello que finalmente se aparta do recurso parece revelar un cambio de criterio municipal ao respecto do seu actual posicionamento sobre a conveniencia e existencia e a conveniencia da existencia de unha normativa transitoria. Este é un aspecto moi importante. O Concello, a diferencia do que se di nos medios de comunicación hoxe, que é falso, ou se equivocan, ou non din a verdade, que non ten arte nin parte neste proceso, iso é falso. O Concello estuvo presente no proceso, pero por unha decisión do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego se botan fora do proceso do recurso interposto por a Edru nas normas transitorias. E así o recolle a propia sentencia. Desde logo, hai un aspecto moi importante, e é un dos aspectos fundamentais desta sentencia básase sobre ese cambio de atitude do goberno. E ese cambio de atitude pode ser, ou a propia sentencia, o propio tribunal o recolle de certa forma. Dice que si estas normas transitorias foron solicitadas pola anterior corporación municipal, hai un cambio de corporación municipal, se lle dá participación a esta nova corporación e rexeita participar, enténdese que pode haber un cambio de atitude por parte deste novo goberno de que non está a favor desta normativa transitoria e, polo tanto, nese xesto de apartarse da tramitación, interpreta o tribunal, e o di claramente no auto, ou na sentencia, interpreta claramente que pode ser unha forma de xustificar que haya que tumbar a normativa transitoria porque este goberno parece que non ten a mesma idea sobre as normas transitorias que tiña o goberno anterior e, polo tanto, utiliza o de base para poder dictar a sentencia de anulación da normativa transitoria. O que está claro é que esta sentencia non é un golpe á xestión política do Partido Popular. O que está claro é que esta sentencia pon en entredito a xestión urbanística do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galega, porque é un auto de unha sentencia, sobre unha decisión tomada polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego na Xunta de Galicia. Por lo tanto, quen pon en entredito é a xestión urbanística destes partidos. En ningún caso o Partido Popular, que non tuvo participación en esta normativa transitoria. Resulta, desde logo, difícil de explicar que o Concello se aparte desta causa fai máis dun ano por unha decisión tomada na Xunta de Goberno Local polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, facendo ver ao Tribunal que non tiña interés ningún por defender os intereses do Concello neste contencioso e que agora o único que sexan capaces é de buscar culpables cando os únicos culpables desta situación, porque eles non asumiron a súa responsabilidade e desde logo claudicaron ou non exerceron o dereito que tiñan de exercer de participar en este proceso e, desde logo, os únicos responsables de haber tomado esa decisión foi o Bipartito da Estrada, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, os responsables que están cómodamente sentados e cómodamente instalados nos despachos
nos despachos do Concello da Estrada. Desde logo, non creo que poidan buscar responsables desa decisión en outros partidos políticos. Polo tanto, é falso de novo, é outra falsedade utilizada polo Goberno, que o Concello non sexa parte implicada neste fallo. Foi parte implicada e o propio Concello tomou a decisión de non continuar sendo parte implicada. E o recolle, ademais, así de claro a sentencia, e foi unha decisión unilateral do Partido Socialista e do BNG de apartarse deste proceso xudicial donde podían haber defendido os intereses que agora defenden de unha forma fora de tempo ou atemporal. Pero, desde logo, calquer persona que teña vinculación cos aspectos xurídicos e co mundo xurídico lle resulta especialmente sospeitoso porque o Concello, cando está dentro dun proceso onde se xoga tanto, que son as normas transitorias e a súa o urbanismo na estrada, parece sospeitoso que o Concello toma a decisión de apartarse. E é un criterio donde se fundamentou o criterio, esta decisión, este cambio de criterio, motivou que en parte o Tribunal Superior de Xusticia ditara a sentencia anulando a normativa transitoria. Aínda que, como todo na vida, nós entendemos que estas decisións estranas ou sospeitosas poden ter unha explicación. E a mellor explicación que lle podemos encontrar é que esta decisión sospeitosa pode estar enmarcada dentro do proceso de negociación cos socios do Partido Socialista e do BNG, porque antes eran dous socios, agora teñen un socio extraordinario neste proceso de plan xeral, que é a Asociación Aedru, e este cambio sospeitoso pode motivarse a que entrara en negociación unha das condicións que puxo Aedru sobre a mesa como precio para ser o cómplice silencioso no trámite do plan xeral. É unha das explicacións que terían certa coherencia e que, desde logo, nos parecen a nós bastante razonable do que puido pasar, porque outra explicación coherente non a ten. Si foi así, temos algo avanzado. O único que temos que facer é recoñecer o error, e o Goberno está a tempo de recoñecer o error, de ese error que cometeu de apartarse do proceso e, polo tanto, non defender os intereses dos estradenses, e se foi o precio que tivo que pagar a Aedru para comprar o seu silencio, entre outros moitos precios que tivo que pagar, parece unha hipoteca dos chinos, unha hipoteca máis de 100 anos, isto do silencio de Aedru, pero se foi así, ten unha solución, podemos buscar unha solución. Xa que hai boas relacións entre a Aedru e o Partido Socialista, o que lle recomendamos ao alcalde da Estrada é que negocie cos seus socios, con a Aedru, e que non soliciten a execución cautelar da sentencia. E, polo tanto, mentres que non se resolva o contencioso interposto por Concello, quedarían en vigor as normas transitorias e a situación urbanística do Concello quedaría en unha situación máis ou menos aceptable hasta a aprobación do plan xeral. Teñen a solución nas súas mans. É factible e así o poden facer. O que sí que non pode ser, e desde logo nós non o entendemos así, é que teñamos un alcalde que leva 2 anos e medio que, en vez de xestionar, se dedique única e exclusivamente a buscar culpables. Eu creo que cando os veciños o votaron e cando se fixou o seu sueldo, dentro dos seus cometidos non estaba o de buscar culpables, dentro do seu cometido estaba o de buscar solucións aos problemas, non? E, polo tanto, os veciños votaron fai máis de 2 anos e medio e queren un alcalde que xestione, que defenda os seus intereses, en definitiva, que defenda os intereses xerais da Estrada. Pero que é o que temos? Pois o que temos non é eso. O que temos é un señor con bastante soberbia, con mellor soldo que soberbia incluso, e que o único mérito que atesora é o de estar instalado constantemente na mentira. E o estamos acreditando con documentación e o estamos acreditando constantemente de que falta constantemente a verdade. Incumpre todos e cada un dos seus compromisos e elude as súas responsabilidades como alcalde de todos os estradenses, que é para o que lle pagamos todos os estradenses e é para o que os votaron os estradenses, para asumir as responsabilidades e tomar decisións que sean en beneficio de todos. Eu, personalmente, creo que, estamos en unha situación política difícil, parecese atisbar que a campaña das municipales a queren empezar antes de tempo, unha campaña de medios moi agresiva e intentando buscar unha confrontación directa, pero o que está claro é que, este señor, o señor Dono, a noso entender é un perigo público para os intereses xerais dos estradenses.
intenta tapar a súa ineptitude buscando culpables que non existen e lanzándose como un kamikaze político cando o que se espera dun alcalde é exactamente todo o contrario. É unha persona responsable, política, un xestor capaz de aportar solucións e de buscar acordos e consensos. Acordos e consensos que, sobre todo, son todavía máis importantes son sempre, pero son todavía máis importantes cando a solución dos problemas, cando a resolución dos problemas non son da súa competencia, non son de competencia municipal. E non son de competencia municipal. Hoxe, solucionar o problema que temos encima da mesa desta sentencia non son competencia municipal pola súa propia incompetencia. E valga a redundancia. A súa propia incompetencia de non haber asumido a súa responsabilidade de personarse como parte implicada no contencioso contra as normas transitorias, de haber escurrido o bulto, de non haber asumido a súa responsabilidade e de non haber defendido os intereses dos veciños. Porque o Concello da Estrada deste proceso non se lle aparta porque sí. O Concello da Estrada apártase porque solicita o propio Concello, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, solicita quedarse ao marxen, unha vez que estaba dentro, quedarse ao marxen deste proceso fai aproximadamente un ano nun acordo de xunta de goberno local. Por lo tanto, hoxe en día non son parte deste proceso porque eles decidiron non selo e así o solicitaron. Por tanto, este é un problema de resolución que non é da súa incompetencia, pero non é da súa competencia pola súa incompetencia. Esa é a realidade da situación actual. O que está claro, e xa para rematar, pois nós temos claro unha cousa, non? Nós temos claro que o señor Dono, sendo candidato, sabía da necesidade urxente de aprobar un plan xeral. Como vemos, pois os socialistas teñen unha clara virtud, non? E que fan exactamente o contrario do que din, ou do que pensan. Pensan unha cousa, pero fan exactamente o contrario. Por lo tanto, el sabía da urxencia da aprobación dun plan xeral, pero, unha vez que tuvo a responsabilidade, fixo exactamente o contrario de tratar ese tema, ese plan xeral, con agilidade, con disposición, con capacidade de resolución, fixo exactamente o contrario. E, polo tanto, nos entendemos que se cometeu un fraude electoral. E o denunciamos públicamente, fraude electoral. Prometeu por activa e por pasiva a aprobación do plan xeral en 6 meses. E van pasar 6 meses, máis 30 meses máis encima, o sea, 36 meses, sen ser capaces de aprobalo. Esa, desde logo, sí que é a súa responsabilidade. E chegado o momento, terán que pagar a súa correspondiente penitencia.